Estáis mintiendo. Sí, a ver, vamos a facer patatas ao curry. Collemos unha patata e pelámola. E despois cortámola en trociños. Collemos aceite nunha sartén. E fritimos as patacas. Vamos a fritir as patacas no aceite. Raúl, a ver, remexa un pouquiño as patacas. Con cuidado, eh? Unha seguridade. Galego. Unha vez que as patacas están casi listas, bótaselle o curry. Vamos, Raúl. Así, un poquito máis. Así, listo. Agora remexo un pouquiño. Con cuidado. A ver como nos saldrán estas patacas. As patacas, como podes ver, xa están case listas. Case listas. Para comer. Que ricas.